Ben, boa tarde a todos e a todas, concelleiros e concelleiras. Saúdos ás persoas que nos están a ver, que nos siguen telemáticamente. E dende aquí queremos enviar os nosos mellores desexos ás 7 persoas afectadas pola COVID e lles desexamos unha pronta recuperación. Comenzamos a celebrar esta sesión ordinaria do pleno de hoxe, 25 de marzo de 2021. Seguindo a orde do día, o punto número 1 é a aprobación se procede dos borradores das actas das últimas sesións celebradas que foron a do 28 de xaneiro de 2021, ordinaria e extraordinarias, a do 23 de febreiro, 25 de febreiro e 5 de marzo. Se non hai ningunha corrección ou matización por parte dos grupos, considerámola aprobada. Punto número 2, dación de contas das resolucións da alcaldía, segundo expediente que se acha na sesión. Damos conta, teñen algo que decir? Non? Ben, o punto número 3, modificación da ordenanza fiscal reguladora do prezo público por ensinanzas na Escola Municipal de Teatro. A presente modificación ten por obxectivo de facilitar o acceso á cultura de todos os veciños e veciñas, especialmente as familias máis numerosas e con menos capacidade económica. En calquera caso, o baremo para ter dereito a esta bonificación fíxase cun umbral alto para tratar de chegar a maior poboación posible. Secretario, por favor, pode ler o dictamen. Da 17 de marzo de 2021 adoptou o seguinte dictamen. Proponse a adopción do seguinte acordo. Modificar o artigo 6 da ordenanza reguladora ao prezo público da aula de teatro do Concello de Ribadavia, engadindo a seguinte exención. Quedan exentas as persoas físicas que pertenzan a unha unidade familiar na cal 3 ou máis dos seus membros sexan usuarios do servicio da aula de teatro, sempre que os ingresos da unidade familiar non superen en 3 veces o salario mínimo interprofesional. Publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia e na página web do Concello de Ribadavia. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado. Votos a prol, PSOE 2, Ribeiro en Común 1, resérvanse para o Pleno Partido Popular 2 e Bloque Nacionalista Galego. Fica aprobada levándose ao Pleno en calidade de dictamen. Gracias, Francisco. Turno dos... lle cedo a palabra ao portavoz do Grupo de Goberno. Brais. Ben, boa tarde a todos, a todas, aos concelleiros, concelleiras e tamén aos veciños que nos poidan estar seguindo desde as súas casas. Está explicada esta modificación xa en comisións informativas e pouco máis que decir que simplemente unha demanda dunha familia en concreto. Creemos, e falando a concelleira de Cultura coa directora de teatro, da Escola de Teatro, mellor dito, nos trasladan que pode haber máis casos no futuro e que, polo tanto, entendemos que é necesario darlle acollida a esta realidade e ás posibles novas necesidades que teña a escola. Unha cuestión que nos alegra porque significa que funciona ben. Nada máis. Gracias. Ten a palabra a voceira do BNG, Maite. Sí, boa tarde a todos os presentes e os que nos siguen e tamén mandar unha aperta a todas as persoas que se están recuperando do noso concello e dos concellos tamén limítrofes, porque hai algúns que tamén están padecendo. Eu o único que teño ganas é de que apareza por fin, cando damos os datos, ese cero que todos desexamos xa dunha vez e a ver se pronto se pode producir. En canto a este punto, xa expliquei, xa dixen en comisións que efectivamente, para fomentar o acceso á cultura dos veciños é importante, oxalá, que nós tamén no seu día demandamos esta aula de teatro e a apoiamos, oxalá que haxa moita xente que poida participar nela e especialmente, para facilitar as persoas que poidan ter dificultades económicas, oxalá haxa moitas familias e neste punto o noso voto vai ser a favor. Nada máis, grazas. Gracias, Maite. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular, César. Moi ben, moitas grazas. Ben, o noso voto vai a ser favorable tamén. Estamos a falar dun servizo como a Escola Municipal de Teatro creado polo anterior goberno e que nos parece que esta cuestión que se plantea na modificación de ordenanza de algún xeito ven a aportar unha cuestión nova que non estaba recollida nesa ordenanza e, polo tanto, o noso voto vai a ser favorable tamén. Gracias, César. Un turno de peche. Brais.
Si ben, a Escola Municipal de Teatro é algo que gozou de consenso no pleno anterior, na etapa anterior, é algo que reclamaban os diferentes grupos reiteradas veces. A propia sociedade, e hai que recordar a tradición que está na rúa, tamén, mención especial ao colectivo do Teatro do Vilar, que é un dos promotores e eu creo que, con toda a modestia, un dos moitos, pero o principal actor que reclamou justamente esta escola de teatro. Ahora vese que funciona ben, ten bastante que ver, seguramente, esta é a miña apreciación, ou a nosa apreciación como goberno, a propia directora, e, ademais, é un proxecto que xa se iniciara na legislatura anterior. Quero recordar tamén esta cuestión. Os procesos xa se iniciaron na legislatura anterior. Sí, así é. Hai que ter un pouco de memoria. En todo caso, este goberno, por suposto, en coherencia con esta cuestión, o que trasladou por primeira vez, creo que nunca antes se fixera, polo menos nesta legislatura, e me consta que nas anteriores tampouco, este goberno que fixo é introducir unha nova partida justamente nos orzamentos na que se reforza, entre outras, o asociacionismo que fai teatro de base, que é o Teatro do Vilar, e o fixo este goberno. Nesa coherencia, pois, agradecer o traballo, e ademais sabemos que isto goza de todo o consenso, de todo o pleno, non é unha cousa. O fixo este goberno, pero sabemos que temos o apoio de toda a corporación. Agradecer tamén, entendemos que xa é aprobado por unanimidade, co cal agradecer tamén aos grupos que isto sea posible. Ben, entón fica aprobada o punto 3. Punto número 4, da acción... Por unanimidade, sí. Punto 4, da acción de conta das bases de axudas de autónomos, hostalería e viticultura. A competencia desta cuestión é da Xunta de Goberno local, pero cumprindo con o noso compromiso de dar a máxima participación e escoitar a todos os grupos, traemos o asunto a pleno para dar conta. Brais, ten a palabra. Ben, grazas. Hoxe a primeira hora da mañá se lle mandou o borrador aos grupos. Bueno, borrador non, perdón, o borrador xa sería outra cousa. A proposta do goberno do programa de subvención a reactivación economía social do Concello, podíamoslo definir como o segundo plan de axudas deste Concello. O anterior foi o ano pasado, en 2020, despois dun ardo debate tamén intenso, e eu creo que foi frutífero neste pleno. E este ano a intención, unha vez máis, a pesar evidentemente de que, co matiz, ao non estar tampouco o orzamento en vigor, sabedes que ten que estar aprobado primeiro, publicado no Boletín Oficial da provincia para que entre en vigor, polo tanto non sería un acordo lexítimo se este pleno toma un acordo que non ten en vigor aínda o orzamento. Pero, a pesar disto, nos entendemos que o pleno é o foro principal do municipalismo e dos representantes, onde estamos a totalidade dos representantes veciñais. E, nese sentido, nos o que tratamos, ademais de dar conta da nosa proposta, evidentemente, é un espírito inclusivo de recoller todas as propostas que os grupos nos queiran trasladar e, evidentemente, sempre que non vayan contra a liña ou contra os parámetros esenciais destas axudas, que son a súa progresividade e, evidentemente, dentro do que é un acordo que sexa real de executar, que sea pragmático, de acordo tamén ao orzamento que temos. Todas as axudas da oposición van a ser ben recibidas, polo menos esta é a vocación inicial do noso goberno, e por iso tamén o traemos aquí ao pleno. Evidentemente, despois terá que ser a posteriori a Xunta de Goberno quen o aprobe. Pero este foro de debate para nós é esencial e nese sentido estamos, insisto, no de receptivos ás propostas de mellora que poida haber, que seguramente son necesarias. Ademais, como xa se explicou en comisións informativas, estas liñas de axudas teñen 3 programas que queren recoller ou, polo menos, amparar, evidentemente, desde a modestia que ten o Concello de Ribadavia,
que non é nin a Xunta de Galicia nin a Diputación Provincial, pero sí consideramos, e podemos decir con orgullo, que son unhas bases bastante xustas e bastante progresivas, que era o obxectivo noso. Non podemos obviar tampouco unha realidade que é que evidentemente tivemos en conta, e o queremos decir con honestidade, tivemos en conta tanto a anterior liña de axudas aprobado neste pleno, que trasladei nas comisións, e tamén as liñas de axudas da Xunta de Galicia. Evidentemente, ademais de outros concellos que entendíamos que facían ou recollían necesidades interesantes que nos fomos introducindo. E isto intentámoslo casar con unha serie de cuestións como poden ser ter en conta esa progresividade e sinalala nas bases. E por eso, nestas bases poñemos, primeiro, que se recolla o número de empregados que hai, si tes fillos a cargo, si é o único ingreso na familia, na unidade familiar. Evidentemente, todos e todas creo que podedes e vades estar de acordo de si nese unidade familiar só hai un ingreso e este ingreso é o de autónomo, viticultor ou hosteleiro, evidentemente o lóxico é que reciba máis. E, por suposto, nos creemos que o do aluguer tamén é importante. Non pode ser que un dos principais gastos que poida ter un empresario e un autónomo é o aluguer. Volvo a decir que todo isto se ten en conta nesa progresividade e, desde logo, o máximo que pode chegar ao Concello está estimado en 800 euros. Sabemos que, diante desta crise, desde logo, 800 euros non lle resolve a vida a ningún autónomo, pero, desde logo, como mínimo, é a nosa achega ás outras axudas que xa está vendo con fondos europeos e fondos estatais e que se está xestionando en Galicia, e consideramos, evidentemente, que é unha achega importante e que é un esforzo importante o que fai o Concello de Ribadavia e, na realidade, os ribadavienses cos seus recursos que nos poñemos en marcha. Evidentemente, reitero que estamos abertos ás vosas propostas e ás vosas achegas, sempre que, evidentemente, respeten esta filosofía. Gracias. Ben, gracias. Maite Venega, ten a palabra. Ben, grazas. Bueno, pois, efectivamente, nos estuvemos botándolle un vistazo. Como xa comentábamos en comisións, nos parece que efectivamente hai que chegar ao maior número de xente posible. Desgraciadamente, penso que sin ser pesimista, que me gusta ser sempre optimista, as cousas non van a ir a mellor, por desgraza. Gustaríame pensar que nadie o vai pasar mal, ningunha persoa, ningún empresario, pero tal e como están as cousas non se ve que vai a mellorar isto. Vemos que nestas bases, por o que lle puden botar así por encima un vistazo, pois que se pode acoller calquera autónomo realmente, aunque está incluída aí a hostelería, os viticultores, que nós tamén xa o demandáramos no seu momento, viticultores que tamén incluyen a adegueiros e colleiteiros, que a veces parece que tamén son os grandes olvidados, autónomos de todo tipo, como digo, que bueno, como máximo, como acabas de mencionar, vais a poder chegar a 800 euros. E o mellor, pois, pode, como comenzamos outro día, que queden, que se poidan atender a todos, incluso, oxalá que se poida atender a todos. Se non fora así, a pregunta é se se faría por orden de presentación ou se podería facer outra modificación orzamentaria en caso de que fixera falta. Esa é a miña pregunta, porque sí que teño, por exemplo, aquí un dato de que entre autónomos e xente que está no régimen agrario, pois non chegan aos 450, sobre 450. Entón, pois esa é unha das preguntas que me plantexo. Por suposto, nós xa fixemos algunha achega, se temos algunha achega sempre en positivo, ímola facer, e seguiremos traballando para que isto se poida sacar adiante, aunque sea, como dicen, nunha xunta de goberno, que sacarán vostedes. E tamén un dato preocupante, que o dato do paro. O dato do paro, que no mes de febreiro en Ribadavia estaba en 364 persoas. Entonces tamén
É un dato preocupante, tamén xa teño mencionado, do emprego xuvenil, que hai moita xente que está estudando a súa carreira, ten unha preparación, é moi difícil entrar no mercado laboral e se non ten experiencia, evidentemente non vai poder. Entón, todas estas cousas preocupan ao BNG e moito. Bueno, como digo, algunha proposta que teñamos xa vamos a facer. Moitas grazas. Gracias, Maite. Turno de Partido Popular, César. Ben, gracias. Pois un pouco o que decía agora ao final Maite. Nos recibimos as bases, estivémolas revisando, revisarémolas con máis detenimento en estes días e se temos que facer algunha achega, pois transmitirémola por escrito. Nada máis, gracias. Ben, grazas. Isto non hai que votar. Brais, queres un turno de peche? Sí. Gracias. Ben, varias cousas. O primeiro, agradecer a receptividade e o tono de aportación dos grupos. En base ao que comentaba Maite, dúas cousas que fun apuntando. Primeiro, esta estimación que nos presentamos no orzamento 2020 en base ao gasto realizado en 2021, en base ao realizado en 2020. Entón, é unha estimación bastante aproximada, pero real, ao que se prevé, si se teñen en conta, insisto, as demandas e as solicitudes en 2020. Entendemos que, como mínimo, si se van a cubrir. Creemos que con 30.000 sería suficiente, pero, por suposto, o compromiso deste goberno sería unha nova modificación, non excluir a ninguén, e máis, é que con esta filosofía e esta óptica a mantemos hasta tal punto que este ano, no ano pasado non foi posible, este ano incluímos tamén os non censados. Os non censados, evidentemente, que teñan o domicilio aquí. Pero, evidentemente, dado que o dixen en comisións, e hai que reiteralo, Ribadavia ten un grave problema no padrón municipal, moi grave, quizáis o mellor excesivamente grave e xa chegamos tarde a determinadas cuestións. Pero este goberno, desde logo, nunca cae na derrota ni no derrotismo e creemos que as batallas hai que dalas todas e o do censo o daremos e o do padrón o daremos e, polo tanto, evidentemente, non queremos excluir a ninguén, hai que persuadir para que se censen aquí. E, evidentemente, xa aproveito para anunciar que este goberno tomará medidas respecto ao padrón, porque estamos nunha deriva que estamos nun punto moi delicado para Ribadavia, moi delicado. Pero, bueno, evidentemente, sí que estaríamos dispostos a unha modificación e unha reflexión que nos ten que valer para o futuro. Na crise de 2008, unha crise comparable coa do crack do 29, en Galicia e en Ribadavia se empezou a sentir con forza en 2012 e 2013, cerca máis de 4 anos despois. Polo tanto, esta crise non sabemos cando vai a sentirse de verdade. Este goberno detecta que entre ERTES, axudas sociais, axudas como estas que están quitando as administracións, entre elas o Concello, creemos que se está suavizando unha realidade que vai a ser moito máis dura e que aínda está por vir. E, evidentemente, desde logo, se estamos no goberno, esta vai a ser a nosa prioridade absoluta. A xente antes que as obras, o temos claro. En todo caso, bueno, reiteraros o agradecemento nesta atitude dos grupos de facer achegas. Gracias. Gracias, Brais. Pasamos ao punto número 5. Aprobación se procede do convenio entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil e o Concello de Ribadavia para a financiación, execución e entrega das obras do proxecto de renovación de canalizacións na zona de San Cristóbal de Ribadavia. O convenio adaptouse ás novas circunstancias, incrementándose a cuantía das aportacións anuais municipais, un exemplo de colaboración das administracións na que do Estado con este Concello o que estamos moi satisfeitos de que se colabore nas necesidades do noso Concello e que en menos dun mes se acadaran casi 1 millón de euros en investimentos. Exemplo que debe tomar tamén a Xunta de Galicia e Deputación ou as outras administracións con Ribadavia. Pode ler o ditame, señor secretario?
A Comisión Informativa de Contas, Economía e Dereitos Sociais, na súa sesión de 17 de marzo de 2021, adoptou o seguinte dictamen. Aprobar a participación do Concello de Ribadavia no convenio entre a Confederación Hidrográfica del Miño-Sil e el Ayuntamiento de Ribadavia para la financiación, ejecución e entrega de las obras del proyecto de renovación de canalizaciones en la zona de San Cristóbal, con registro de entrada no Concello de 22 de marzo de 2021, aprobando o mesmo. Manifestar que a aportación orzamentaria de 6.000 euros correspondente á anualidade de 2021 xa está consignada no orzamento. Manifestar o compromiso do Concello de dotar a aportación económica correspondente á anualidade de 2022 por importe de 103.600 euros no orzamento correspondente e a anualidade de 2023 por importe de 48.000 euros no orzamento correspondente. Comunicar a efectos de autorización previa ao Ministerio de Facenda que a aplicación orzamentaria con cargo a cal o Concello fará a súa aportación é a 160.619.00. Autorizar a alcaldesa do Concello, dona Noelia Rodríguez Travieso, para o outorgamento por parte do Concello e para a suscripción de toda a documentación precisa e a realización de trámites. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado. Votos a prol, PSOE 2, Ribeiro en Común 1, resérvanse para o Pleno, Partido Popular 2 e Bloque Nacionalista Galego. Fica aprobada levándose a Pleno en calidad de dictamen. Grazas, Francisco. Ten a palabra o voceiro do Goberno, Brais. Ben, grazas. Ben, xa o expresou moi ben a alcaldesa. Isto ven a pleno fundamentalmente porque un acordo que este goberno logrou, un convenio, polo menos un acordo que estaba bloqueado e que estaba parado e que desde logo esta foi unha das nosas principais inquedanzas. Evidentemente este goberno, como xa se dixo en comisión, se xa se ten informado, o primeiro que fixo o día 24 de febreiro é trasladar solicitudes de reunións, de encontros a todas as administracións. Non sempre decimos que as institucións non teñen cor política, as institucións son dos cidadáns, non son dos partidos, aínda que é certo, evidentemente nesta provincia sabémolo moi ben, fundamentalmente na Diputación Provincial, o levar quizáis moitos anos ou ter certas cultura política, algún pensa, evidentemente, que as institucións son privadas, pero non o son. Nin teñen cor política, nin nada. Nós, sin embargo, sí que tratamos a todo o mundo igual. O digo porque o día 24 de febreiro, a primeira institución a que este goberno lle pediu unha reunión e lle pediu un encontro foi a Diputación Provincial de Ourense. A seguimos esperando e a reiteramos hasta que faga falta. Pero queremos e temos desde logo moita inquietude en que o goberno se reúna co presidente provincial. Evidentemente, pode haber diferencias na área e na arena política, pero desde logo nas institucións nos vamos a respetar, queremos colaborar, queremos cooperar. O mesmo podemos decir da Xunta de Galicia e do delegado territorial en Ourense. Desde logo, a nosa disponibilidade a colaborar e a cooperar e a presentar proxectos e a sacar ao fin e ao cabo proxectos en común a través da cooperación é total. Por agora é certo que todas as institucións que foron quen de recibirnos e desde logo de sacar acordos importantes adiante están ligadas, é certo, á institución do Estado. Ben sexa a DIF, que nos recibiu as primeiras semanas, ben sexa a Confederación Hidrográfica, ben sexan outra serie de institucións que sí que é certo que están sendo moi receptivas cos nosos proxectos, pero nos vamos a seguir insistindo. E este é un deles, a alcaldesa xa o dixo, este é un convenio que é novo, que é modificado, mellor dito, e evidentemente unha cuantía importante. Se o anterior borrador de convenio que sabeu a este pleno, quero recordar, falaba de 590 arredor de 590.000, este ten 200.000 euros máis, 790.000, casi 790.000. E ademais, evidentemente, a pesar da achega do Estado ser sustancial, o Concello tamén ten que facer un esforzo importante. Quizáis ese diñeiro para outros concellos non o sea, para a modestia na que xoga Ribadavia, é un esforzo importante. De aí tamén que evidentemente a súa financiación e a súa aportación sexa dividida en 3 anos, un ano máis que na anterior vez. E, a nosa intención evidentemente é continuar nesta liña.
o fixemos públicamente e nos gustaría aproveitar este pleno para reiterar o agradecemento á Confederación Hidrográfica e nomeadamente ao seu presidente pola atención e a receptividade que tivo desde o primeiro momento. Neste sentido, de verdade, e o digo e o decimos con total honestidade e sinceridade, estamos deseosos de poder colaborar con todas as institucións, coa Diputación Provincial a primeira, coa Xunta de Galicia. Desde logo esa é a nosa vocación de entendemento e de chegar totalmente a acordos con todo o mundo. Pero eso sí, nos teñen que recibir, e desde logo para nós, a un mes que levamos xa no goberno, que pedimos esas reunións fai un mes que aínda non foran atendidas, cando nos constan que esas reunións foron atendidas a outros alcaldes, a outras alcaldesas e a outros gobernos, creemos que non é de recibo, e evidentemente sin acritude, pero tamén con moita firmeza, sabendo que estamos representando os veciños e as veciñas de Ribadavia. Non estamos representando aquí aos nosos partidos. Os partidos se quedan fora na porta. Aquí estamos como representantes cidadáns. E nese sentido a nosa obriga é reclamar donde faga falta, evidentemente, que se nos trate. Porque non é un trato que pedimos para nós como persoas, como concelleiros. Ao fin e ao cabo que estamos pedindo respeto para Ribadavia. Este é o goberno lexítimo de Ribadavia e as institucións teñen que respetar a Ribadavia. E non vamos a aceptar nin boicots, nin trato desigual, nin discriminatorio a Ribadavia. Porque, insisto, non o fan ao goberno de Ribadavia, o fan á veciñanza. E nós, desde logo, aí nos poñemos xa demasiado serios se fai falta. Agardar que salga aprobado por unanimidade e, desde logo, insistir en que a nosa vocación é de seguir traballando con todas as institucións posibles para traer investimentos. Quero recordar tamén que este é o principal investimento nesta legislatura. É o principal investimento nesta legislatura de outra administración aquí. Entonces, bueno, agardar que evidentemente salga aprobado por unanimidade. Gracias. Grazas, Brais. E o quenda do BNG, Maite. Sí, ben, bueno, estuve aquí anotando unhas cousiñas que iba dicindo o portavoz. Cando faz mención a que este acordo estaba bloqueado, por que estaba bloqueado, sabemos, porque eu, se mal non recordo, con mellor equivócome, por eso xa preguntei outro día, non sei se en maio se trouxo xa, se aprobou algo parecido ou era diferente. Entonces, gustaríame saber se estaba bloqueado, se sabe por qué, se desbloqueou, estupendísimo, porque é importante, creo que é necesario que se faga e que se faga o antes posible. Despois, o que acabas de mencionar, claro, hai tres aportacións importantes que vai ter que facer o Concello, pero, bueno, a segunda anualidade é a máis importante, porque, bueno, é un proxecto de bastante inversión. E o que dices, o noso voto vai ser a favor, porque estamos a favor de que se faga, e o que comentas, que hai que chamar a todas as portas, non xa se o decimos en todos os lugares, e aquí sobre todo, que hai que chamar, solicitar reunións con todas as administracións, unha, dúas ou tres as veces que faga falta. O que decimos sempre, somos partidos políticos e detrás das siglas temos que recordar sempre que detrás das siglas hai persoas, e como somos persoas, pois, o máis importante é que nos tratemos educadamente, con todo o respeto, e que traballemos que temos que facer, pois, por Ribadavia, que é o que nos trae aquí. Eu iso sempre o defendín e vou a seguir defendendo. E por a nosa parte, o que digo que vamos a votar a favor. Grazas, Maite. Quenda do Partido Popular, César. Ben, grazas. Pois sí, efectivamente, nós tamén vamos a votar a favor. Como ben dicías, o pasado 28 de maio de 2020 se traía a este pleno o convenio, e agora se trae ese mesmo convenio cunha serie de modificacións. Naquela altura o convenio foi aprobado por unanimidade, hoxe entendo que terá que volver a ser aprobado por unanimidade, porque efectivamente, pois, nada cambia sobre o espírito da cuestión, que é a realización desta obra na que todos estamos de acordo. Por lo tanto, en ese sentido, como xa fixemos en maio de 2020, faremos agora o mesmo, o noso voto vai a ser a favor. Gracias, César.
Brais? Ben, grazas. Bueno, reiterar agradecementos sinceros aos grupos porque voten a favor. Evidentemente, creemos que cando o goberno vai a representar a institución a outras administracións e outras institucións que eleve o aval a unanimidade de todos os representantes, eso lle dá unha forza ao municipio, ao concello e á propia delegación que é o goberno importante, e desde logo eso ten que valer e servir de reflexión para o futuro. Desde logo, cando o goberno de Ribadavia vaya á Diputación, vaya á Xunta, vaya ao Estado, vaya a outras institucións a realizar xestións, peticións e a presentar proxectos que leve a unanimidade de todos os grupos, eso lle dá moita forza, sin duda, ao proxecto e ao Concello de Ribadavia. E, desde logo, nos pedimos que isto sexa tamén constante e se respete no futuro, porque eso lle dá forza á institución. Máis alá das propias diferencias totalmente lexítimas e políticas que poida haber, pero creemos que esta é a liña e agardamos que haxa esta unanimidade sempre, porque ao fin e ao cabo nós o que estamos aquí é justamente para recabar todos os investimentos posibles que fagan mellorar o municipio e melloren Ribadavia. E nese sentido facer tamén mención que evidentemente este proxecto, sendo importante, sendo un logro importante. Por certo, hai que aclarar, porque ás veces algún portavoz dice e se desdice na mesma frase. É certo, este convenio ven con modificacións, pero nada cambia. É dicir, se ven con modificacións, claro que algo cambia. É un matiz que a veces a linguaxe nos traizoa. En todo caso, volvendo ao consenso e volvendo ao acordo e volvendo a conseguir máis proxectos, este proxecto sendo importante, aínda que o xea, a que aínda falta a Xunta de Galicia, Aguas de Galicia e a AXI, que é a titular da vía pola que pasan justamente estas cuestións. Hai que recordar que a vía que atravesa San Cristobo, unha vía perigosísima, donde hai reiteradas denuncias de veciños sobre esa perigosidade, donde moitos grupos xa trouxemos isto a este pleno intentando de alguna maneira desbloquear a situación de bloqueo que a Xunta de Galicia e a AXI ten nesta mellora deste tramo. E isto hai que dicilo así. E non é un ataque, de verdad, que non se entenda como un ataque. Pero nos gustaría que este consenso que hoxe se ve aquí se traslade tamén cando o goberno vaya á Xunta de Galicia, vaya a AXI, a plantearlle que aquí hai un convenio importante para San Cristobo e que a outra parte, que é a Xunta de Galicia, tamén queremos que participe nos vote unha mau. Se isto tamén leva consenso, leva a forza de todo o pobo de Ribadavia detrás, creemos que se poderá facer o que é o proxecto completo. O proxecto completo que, evidentemente, sí, igual que outros investimentos anunciados, pasaron 2 anos e aquí non se viron aínda. Isto é o que eu creo que hai que tamén poñer en riba da mesa. E, desde logo, nós, se levamos, insisto, a unanimidade de todos os representantes veciñais, que estamos hoxe aquí representados, creemos que levaremos moita máis forza a estas institucións, que eu creo, ao fin e ao cabo, que é o que quere a veciñanza. A veciñanza quere cousas novas, proxectos novos, que se mellore Ribadavia, que se melloren os núcleos, que se mellore o acceso e a entrada de San Cristobo, que se mellore a vía de San Cristobo, que sexa máis cívica, donde a veciñanza que vive na estrada, en San Cristobo, poida cruzar a estrada tranquilos, que poida andar por unha beira rúa que non me tope e torza o pé, que teña un saneamento propio do século XXI. Xa non digo do 2021, do século XXI. Entonces, bueno, a nos gustaría que este consenso se mantuvera no que queda de legislatura. O noso brazo vai a estar sempre tendido, a nosa man tamén, sempre receptivos a todos os grupos para ir con esta forza que dá o consenso. Sin máis, moitas gracias. Gracias, Brais. Eu quería decir que o 28 de maio de 2020 aprobouse por unanimidade o convenio en pleno. O bloqueo a que nos referimos ou a palabra ou a expresión de bloquear é porque en 2 anos non se deu conseguido a financiación da Xunta de Galicia, da Estrada, da que é titular, nunca se chegou a concretar e, de feito, este convenio a día de hoxe
Non coñecemos cal é a confinanciación da Xunta de Galicia. De todas formas, está solicitada, solicitei unha xuntanza con Etel Vázquez, coa Conselleira de Infraestructuras, para pedir a colaboración e financiación e que, dunha maneira clara, nos digas en que van a colaborar, en que van a financiarnos, se van a axudarnos ou non, e se deixen de facernos perder o tempo. Nada máis. Pasamos á votación. Votos a prol. Por unanimidade. Punto número 6, inscripción no Rexistro Municipal de Asociacións de Ribeiro do Avia Promesas Fútbol Sala. Esta é unha cuestión meramente administrativa de inscribir no Rexistro Municipal a Ribeiro do Avia Promesas Fútbol Sala, a que non está, porque non estaba inscrita. Procedemos á votación, ou tedes algo que decir? Non? Pasamos á votación. Votos a prol. Fica aprobada por unanimidade. Punto número 7, dación de conta da composición nominativa das comisións informativas. En la Comisión de Cultura hai unha retranscripción, a presidenta é dona Cristina Otero Alonso. Foi un erro mío pasado. Vale. Dase conta un mero trámite, de acordo cos escritos que presentaron os portavoces do grupo. Pasamos ao punto número 8, dación de conta da composición nominativa dos membros do Consello Municipal de Deportes e da representación nos órganos participados polo Concello de Ribadavia. Tendes algo que... Si queren comentar algo, non? Pasamos a votación, votos a prol. Non, en esta dación de conta, perdón, non se vota, sí. Punto número 9, moción do BNG, renovación... Punto número 9, moción do BNG, renovación dos servicios municipais con concesións prorrogadas. Ben, Maite, estás? Sí. Sí. A Comisión Informativa de Obras e Servicios Municipais, na súa sesión de data 17 de marzo de 2021, adoptou o seguinte dictamen. Primeiro, instar o Goberno Municipal a rematar a elaboración da Ordenanza Municipal do Concello de Ribadavia sobre o servizo de saneamento e depuración de augas. Segundo, instar a que se realice un estudio de viabilidade económica da prestación directa do Servizo Municipal de Augas. Terceiro, instar a que se tramite a renovación da prestación do Servizo Municipal de Augas, consulta cun plan de investimentos en renovación e extensión das redes de abastecemento e saneamento do noso Concello. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado. Votos a prol, BNG, resérvanse para o Pleno, PSOE 2, Partido Popular 2 e Ribeiro en Común 1. Fica aprobada, levándose ao Pleno en calidade de dictamen. Gracias, Fran. Agora sí, Maite, ten a palabra. Ben, grazas. Decía que, bueno, que chegamos rápido e, bueno, tamén é bo para todos. Pois traemos esta moción, mira, centrada na auga, que nos parece, además, acaba de ser o día da auga, nos parece fundamental, que é un ben moi preciado e para moita xente moi escaso, por desgraza. Entonces, que temos que procurar coidala donde temos todavía esta riqueza, e aquí, na nosa provincia, sobre todo con esas aguas termais que tamén temos. Bueno, a moción, para non extenderme moito, pois mira, está aí explicada con esos acordos que propoñemos, porque xa que en 2016 se rematou, despois de 20 anos, a actual concesión do Servicio Municipal, e, dende entonces, pois, este servizo préstase por parte dunha empresa, que non temos nada contra esa empresa, e que fai o seu traballo aceptablemente. Pero pensamos que esta situación realmente non beneficia moito ao noso Concello, porque pensamos que sobre 200.000 euros non ven a ser o custe anual por o que nos temos estimado. Entonces, pois, pensamos que se debe ou dar paso a un novo concurso de prestación de servicio ou ben a municipalización, como temos demandado. E, bueno, non só en relación, non xa o temos feito en relación a outros servicios municipais, non só a este.
Tamén destacar que hai moitos habitantes todavía do noso concello que carecen de abastecemento e de saneamento municipal, e moitas vivendas incluso verten aguas residuais a fosas sépticas a veces incontroladas. Tamén recordar que Ribadavia a veces é noticia en prensa por estes escapes de aguas residuais que mesmo teñen sido motivo de incoacións e de expedientes sancionadores da Confederación que acabamos de mencionar. Entón, pois nada, o que decimos, traemos esta moción e instamos con estes acordos a que se poida facer algo diferente. Moitas grazas. Gracias, Maite. Ten a palabra Brais. César, perdón. Vale, de acordo, gracias. En principio, bueno, o noso voto vai a ser a abstención. Hai cuestións coas que podemos estar de acordo do que se plantea na moción, pero evidentemente sobre o que é o modelo de xestión do Servizo Municipal de Augas, nos sempre defendimos que ese servizo está mellor prestado a través dunha externalización, dun modo indirecto, e por eso seguimos defendendo a mesma posición. Entón, neste sentido, xa digo, noso voto de abstención, independientemente de que estamos de acordo con cuestións que se plantean, o que nos entendemos que non deberíamos poñernos ahora a explorar é o modo de xestión directo por parte do Concello. Moitas gracias. Gracias, César. Agora sí, Brais. Grazas. Ben, recordo que isto, evidentemente, esta é unha moción que os 3 puntos de acordo que propón nos parecen positivos, nos parecen ben. De feito, queremos recordar que, primeiro, esta realidade xa existiu nos 2 anos anteriores. Sin embargo, este goberno en un só mes xa se reuniu, xa se tivo 2 xuntanzas de traballo justamente para avaliar, valorar a situación contractual e as posibilidades de mellora do servicio coa empresa concesionaria. En un mes, 2 xuntanzas de traballo. Unha realidade, como moi ben dixo a portavoz do BNG, que xa existía en 2016, que se lle deu que se aprobou neste pleno unha prórroga e que, evidentemente, fai 2 anos a situación é idéntica que hoxe alude aquí o BNG neste primer pleno do novo goberno. Primeiro ordinario. E a realidade é que este goberno ten moi presente a situación da auga, é un servicio básico da cidadanía e, desde logo, creemos, evidentemente, que sempre se pode mellorar, sempre. Estamos tamén valorando non só a ordenanza municipal de saneamento, non só, sino en todas as ordenanzas municipais para tratar de melloralas no que se poida. Ás veces, evidentemente, en cuestións pequenas, pero a veces sustanciais, e non en grandes cambios. Isto vai a ser a nosa filosofía de non grandes cambios en un momento como que estamos, porque tamén hai que ter en conta unha cousa, estamos tamén nunha crise, e esta crise da COVID é para todo, para todo. En crises non se soe a aconsellar grandes cambios. Isto é, evidentemente, a pauta que nos entendemos. Pero, ao mesmo tempo, tamén somos, e o vamos a decir claramente, o que non ten sentido é non facer nada. Outros gobernos igual fixeron isto ou pretenderon facer esta filosofía. Nós non. O que non ten sentido é non facer nada. Creemos que hai unha situación que nos dá, polo menos, pé a poder mellorar os intereses municipais e os intereses dos veciños. E vamos a intentalo por todas as vías. Evidentemente, primeiro, o estudo de viabilidade xa existe. Foi justamente, ademais, na legislatura anterior, en 2016, se trouxo esta cuestión a pleno, se aprobou, se realizou ese estudo de viabilidade, un estudo de viabilidade de prestación directa que foi actualizado a precio de mercado en 2019. E, polo tanto, é bastante actual. É previo á crise COVID, pero é bastante actual.
e evidentemente nós estamos abertos a calquera cuestión, sempre que coa máxima que beneficie aos intereses e ao propio servicio ribadaviense. Outra cousa é que é certo que hai parroquias que non teñen por vontade propia no seu día de non sumarse á rede municipal. Ese é o problema de base que trascenden problemas puntuais que, sobre todo no verao, existen. E, ademais, quizáis hai que facer aínda máis pedagoxía desde o Concello para lograr, algunha vez, agardemos, consenso nesas poboacións para sumarse. Porque é certo que moitas veces nos en anos anteriores tamén, como concelleiros da oposición, tiñamos feito moitos traballos aos diferentes grupos de intentar averiguar que é o que pasaba e que se podría facer. E nunca nos atopamos consenso neses lugares. Por desgraza, nos sempre decimos que un pobo unido é imparable, porque se un pobo unido se presenta en calquer institución reclamando algo, o vai a obter. E iso eu creo que é o que fai falta, consensos. No momento que haxa consenso de núcleos de poboación que se queran sumar á rede, evidentemente o noso goberno estaría encantado. E máis, beneficiaríamos e aumentaríamos tamén os usuarios, eu creo que sería positivo. Pero ten que haber esa demanda e ese consenso. E no que ten que ver da cuestión, evidentemente, ese estudo de viabilidade deixaba moi igualado a un estudo de viabilidade externo, deixaba moi igualado aos dous modelos, non? De xestión directa ou de xestión privada. Moi igualado, insistimos, para o que é a poboación de Ribadavia. Outra cousa sería si, por exemplo, nos concellos adxacentes, veciños na propia comarca ou con outros concellos similares ao noso, se pudera mancomunar servicios. Justamente, de xestión directa, podese contratar laboratorios, maquinaria, inversións. Isto sería o ideal para agrupar tamén ese potencial inversor. Pero, bueno, ese estudo está feito, non é desde logo, non se decanta por unha ou outro modelo, están moi igualados as dúas posibilidades e este goberno a súa vocación justamente é de revisar o que haxa que revisar sempre que se mellore, evidentemente, que salga ganando Ribadavia. Se isto é posible, nós estudiaríamos todas as posibilidades, todas, e con todas as empresas que quieran falar con nós, evidentemente. Con todas as empresas que quieran falar con nós, este goberno está receptivo a eso. Pero, evidentemente, con contraprestacións favorables aos intereses municipais e dos veciños e do servicio, que ao final é o que nos importa. Por todo isto, evidentemente, votaremos a favor, claro. Grazas, Brais. Maite, quere unha segunda rolda? Bueno, no, simplemente decir que grazas por a opinión dos diferentes grupos, que nos parece moi ben que xa se fixera ese estudio de viabilidade económica, e, por suposto, respetando sempre que sea un servicio que sempre sea para mellorar, nunca para empeorar a calidade dos veciños e deste servicio para os veciños de Ribadavia. Como ben distí, en algunhas localidades con bastantes problemas que teñen, sería bo que se foran sumando a esta rede municipal, porque ás veces teñen problemas e, claro, como comento eu, os problemas tamén hai que poder solucionalos cando ti tamén pagas por un servicio que che están prestando, non? A veces hai moita xente que isto non o entende, porque eles teñen o servicio, pero cando non o teñen é cando protestan. Entonces, tamén me parece importante isto. E, por o demais, pois nada, moitas gracias por o apoio. Ben, pasamos á votación. Votos a prol? Votos en contra? Abstencións? Fica aprobada. Punto... Francisco. A Comisión Informativa de Contas, Economía e Dereitos Sociais, na súa sesión de 17 de marzo de 2021, adoptou o seguinte dictamen: expresar o apoio da Corporación Municipal á xusta reivindicación
das traballadoras e traballadores da banca en defensa dos postos de traballo e do mantemento dos servizos financeiros básicos no territorio galego. Instar a Xunta de Galicia a desenvolver no seu ámbito de competencia as actuacións necesarias para evitar a deslocalización de servizos e a perda de postos de traballo no sector da banca en Galiza. Instar o Goberno Central a impulsar no exercicio das súas competencias unha regulación do sector bancario que evite os perigos da concentración e centralización, atenda as necesidades de financiamento da economía productiva e asegure o acceso á cidadanía a servizos financeiros básicos. Trasladar este acordo á dirección do Banco Santander para que reconsidere a súa decisión e manteña o servicio á súa clientela. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para o Pleno, PSOE 2, Partido Popular 2 e Ribeiro en Común 1, fica aprobada levándose o Pleno en calidad de dictamen. Gracias, Fran. Maite. Gracias. Ben, grazas. Pois traemos esta moción tamén porque, bueno, o Benega tamén está presentando en moitos concellos que están a sufrir estes peches de oficinas bancarias, como estamos a ver, entón estamos a presentando en diferentes concellos. Saía hoxe, creo que a noticia de que Galicia perdeu máis da metade das súas oficinas bancarias desde 2008 e 45 concellos carecen xa de sucursais, que isto é tamén triste porque, como dicimos, realmente parece que os bancos agora, as persoas con menos recursos e sobre todo as que máis se están vendo afectadas, as maiores, pois parece que xa non son os seus clientes predilectos porque estamos vendo como están pasando xenéricamente a inculcarlle a xente de que ten que utilizar a banca electrónica cando pensamos que xa para nós mesmamente é difícil acceder porque é difícil pensando nesta xente maior que seguramente nin terá móvil, nin terá ordenador para facer. Lamentablemente, como decimos, non é un problema só de Ribadavia, nin que afecta só a unha entidade bancaria, e tamén afecta moitísimo os traballadores que están vendo como están sendo sustituídos e perdendo postos de traballo. Supoño que se sentirán totalmente indefensos diante destas políticas que o que fan é beneficiar por enriba de todos e deixar que se apliquen estas maneiras na banca. Tamén chama a atención que agora os que consideramos bancos tradicionais, por así decirlo, non son o peor, porque hai algúns que incluso se anuncian agora como o banco no banco, que isto xa é tela marinera. Entonces, pensamos que só lle dan opción a uns clientes moi específicos e que non debería ser así de ninguna maneira. Asistimos agora tamén ao peche da oficina que temos aquí do Banco Santander nese edificio que para min é unha preciosidade, dá pena porque é unha oficina moi bonita, moi boa, que ten unha accesibilidade moi boa, cousa que non ten a que agora está funcionando, que hai unhas colas tremendas estes días, entón nos parece que isto ten que mudar de alguna maneira. Grazas. Grazas, Maite, totalmente de acordo. Turno do Partido Popular, César. Moi ben, moitas grazas. Ben, evidentemente esta é unha cuestión que tamén trascende o que é o ámbito competencial e a capacidade de decisión dun pleno dun concello. Entón, o noso voto vai a ser a abstención. Evidentemente coincidimos en moitas das cuestións das que se están a falar, pero, claro, tamén hai outros aspectos que hai que ter en conta e o camiño que está collendo a nivel global en determinadas cuestións o mundo da banca, os negocios, non sei, son cuestións e debates que quizáis hai que plantear en outros ámbitos, que nos parece ben falalo aquí tamén, ademais aproveitando a coyuntura concreta que se dá en este caso en Ribadavia. E xa digo, nos evidentemente coincidimos en parte co que se plantea, pero tamén hai cuestións que entendemos que se deben debatir en outros ámbitos, por eso noso voto de abstención. Grazas, César. Brais, turno do Goberno. Ben, o noso grupo vai a votar a favor, o grupo de goberno, evidentemente.
É certo que é unha moción que trascende moitas veces o municipal, pero, bueno, o municipal, ao final, tamén os concellos son os que conversen e fan país, non? E, evidentemente, non se pode eludir ningún tema deste calado. Esta é unha cuestión que aquí se ten abordado neste pleno en reiterados anos e sucesivamente. Falo da situación do sistema financiero galego, desde a eliminación das caixas de aforros, desde aquel momento a hoxe, todo foi a menos e todo foi de capa caída. E quen saiu perxudicado normalmente foron as familias aforradoras e os negocios pequenos e as clases traballadoras en definitiva, e quen gañou, como sempre, é a banca. Quen gaña nesto é a banca. A banca, literalmente, coa Caixa de Aforros antigua, a Caixa de Aforros de Ourense e de Caixa Galicia, e tamén a banca en sentido amplo. Desde logo é unha pena. De todas formas, un matiz e é sustancial. Este goberno, desde o primeiro momento, se fixo eco desta cuestión. Xa os grupos, cando estábamos aínda na oposición, xa se trasladou esta cuestión, xa se interesaron por esta situación do cambio de sede do Banco Santander, e xa como goberno o primeiro que fixemos, evidentemente, é dirixirnos á entidade, á dirección, evidentemente, salvando e facendo unha mención evidente de distinción entre o que son os traballadores da entidade e o que é a dirección que non está en Ribadavia, a dirección superior, por así decirlo, que é a responsable dese cambio de sede. Desde logo, nós como Concello, que o primeiro que fixemos, como Goberno e como Concello, é dirixirnos a esta entidade e exixirlle o que lle exixiríamos a calquer cidadán que, evidentemente, fai reformas ou pretende ter un lugar de recepción e de servicio público, e o temos que exixir a eles. E o fixemos en sentido de, primeiro, de licencias de obra, segundo, de saber os motivos, que estos os coñecíamos, insisto, cando estábamos na oposición, porque nos fomos interesar por esta cuestión os dous grupos, e tamén, sobre todo, pola cuestión de mobilidade e de obras. O que non nos parece de recibo, ademais de bonito, que concordamos co que ti dis, que é un edificio espectacular, ademais de histórico, é que teña moi boa accesibilidade. E agora, sen embargo, se van para un sitio moito máis pequeno, pero ademais rodeado de barreras arquitectónicas. O do Caixeiro, evidentemente, non cumple o que é a normativa. E as escaleras, evidentemente, cando lle fixemos a visita ao goberno, acompañada da Policía Local e da técnica municipal, evidentemente, o ascensor mecánico non funcionaba. Evidentemente, seguramente, sexa un problema fácil de solución. Non estamos a dicir a cuestión. O que pasa que nós faremos todo o que este na nosa mão, todo, para que melloren, evidentemente, esas instalacións. Porque quero recordar que estamos a falar de que xa no seu día, cando se unificou os clientes e os aforros do Banco Pastor e do Santander, estamos a falar dun banco moi importante e de moitos usuarios no Ribeiro e en Ribadavia. E, polo tanto, a nós isto sí que nos preocupa de que a atención sexa a mellor posible. Evidentemente, o decide a propia empresa, e tamén, evidentemente, supoño que os usuarios tamén actuarán en consecuencia, pero o Concello o que ten que facer é facer cumplir a lei, só eso, e creemos que con eso sería suficiente, ou polo menos é suficiente, estará na nosa mão, evidentemente, para persuadir da mellor maneira posible a dirección que é a responsable deste cambio de oficina, e oxalá se poida chegar a un entendemento. Non creo que a dirección do Banco Santander queira ter incómodos os seus clientes, parece pura lógica, non? Ás veces é certo que, en xeral, e non quero nombrar a ninguén, en xeral, as entidades grandes bancarias e calquer multinacional pensa que pode facer o que queira cos seus usuarios, pero creo que se cometería un erro e agardo e estou convencido de que o Santander mellorará as instalacións, porque eu creo que a eles tamén lles interesa ter os seus usuarios e os seus veciños contentos, non? Desde logo, nos faremos todo o posible. Grazas, Brais. Queredes unha segunda quenda ou pecha o BNG? Maite. Pois sí, moitas gracias por os comentarios que fixestes ambos grupos.
Cando falamos do futuro do noso sector financiero, nos pensamos sobre todo no noso concello, porque sempre nos parece que calquera perda de servizo, sea do que sea, é unha tristeza para calquera concello, sea que sea, porque claro, o que decía, hai 45 concellos xa que non teñen unha oficina bancaria. Entonces, esas persoas, sobre todo persoas maiores, seguramente teñense que ver obrigadas a desplazarse a outros concellos que teñan unha oficina cos posibles trastornos que lle van a ocasionar, porque, claro, os medios de transporte tamén están como están. Entonces, nós o que queremos é que non desaparezan os servizos e os servizos que se presten nas maiores condicións posibles, porque olvideime de decir, as comisións abusivas que se están producindo na maioría deste sector e que nos parece, agora non se cobran por respirar porque, claro, pero están xogando realmente funcionando cos nosos cartos e entonces non nos parece que isto sea o modo de proceder. Non, mira, queres facer unha transferencia? Pois cóbroche 20 euros. Pois entonces non, faina ti desde a casa. É o que digo, e se non sabes facela desde a casa ou non podes, é difícil, porque o que digo, que nos mesmo comprobamos que é difícil. Entonces, eu penso que temos que loitar, sobre todo no noso concello, porque isto non se siga producindo, non sigan abusando, porque para nós é un abuso, sobre todo pensando nas persoas que teñen aí os seus aforros e moitos os aforros da súa vida, como decimos, e que vamos a ter que empezar a decir, bueno, pois mira, ao final vou ter que meter os cartos no colchón como se facía antes, porque visto é unha triste realidade para nós. Grazas a todos. Grazas, Maite. Pasamos a votación. Votos a prol da moción. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Fica aprobada por unanimidade. Por maioría absoluta, perdón. Pasamos ao punto número 11, mocións de urxencia. PP e BNG teñen algunha moción de urxencia, non? O grupo de goberno vamos a presentar por vía de urxencia a inscrición de diversos inmobles e soares no casco histórico, no inventario de bens e a fixación tamén dos horarios dos plenos e comisións que quedou en riba da mesa no anterior pleno. Propoñemos tamén unha solicitude dirixida ao Ministerio de Cultura para a cesión dun inmoble contiguo ao Museo Etnolóxico. Ben, a urxencia ben motivada pola situación de abandono e deterioro deses inmobles que comento e pola vontade do grupo de goberno de solucionar a situación dos mesmos, o cal exixe por lei e con un simple trámite administrativo sen trascendencia que estén inscritos no inventario de bens municipais. E o mesmo motivo de situación de deterioro e abandono xustifica a urxencia con relación ao inmoble que está ao carón do Museo Etnolóxico. Votamos a moción de urxencia. Votos a prol. Fica aprobada. Ten a palabra o portavoz do Goberno, Brais. Ben, grazas. Ben, isto é unha máis do traballo que o Goberno está desenvolvendo, e o está facendo, ademais, evidentemente, cun nivel de actividade que nos, con toda a humildade, decimos, moi intenso e moi grande. E esta é outra das cousas, evidentemente, nas que este Goberno quere intervir. Non nos parece de recibo, neste momento, que non se faga por parte do Goberno todo o que sea posible para darlle unha salida mellor ás vivendas. E o primeiro que temos que facer, evidentemente, é isto que hoxe traemos aquí. E insistir que son moita actividade, moitas veces costa hasta comunicar todo o que se fai, e moitas veces non se comunica todo. Incluso a pesar de que moitas veces as boas cousas que se fan son criticadas injustamente, por certo, e de maneira bastante perversa, me atrevería eu a decir, por parte do Partido Popular. E basta con poñer o exemplo da actividade de conciliación que este Goberno presenta aquí e que se fai por primeira vez en Semana Santa. É certo que evidentemente na anterior Semana Santa non se pudo facer, pero desde logo que se menoscabe ou que se lle quite mérito a presentar 24 plazas de conciliación pola mañá e a primeira vez que se fai, ademais, actividades pola tarde, que eso sí a primeira vez,
creo que se menoscabe, ademais con trampas e restándolle valor ao traballo deste goberno. Hai cousas que son propias da oposición e iso é lexítimo e nós, desde logo, nunca o vamos a criticar. Pero tamén é certo e hai que poñer en valor esta tamén é a tarefa do goberno. Por exemplo, que o Concello de Ourense oferte 8 plazas de conciliación, o goberno que puxo o Partido Popular, non é uno que pasaba por allí, é o goberno que puxo o Partido Popular na capital da provincia. Evidentemente, todos sabemos a cambio de qué. 8 plazas. Este goberno, o goberno de Ribadavia, 24 máis 4, que son 28, facendo un esforzo enorme, enorme, a nivel de traballo do goberno e a nivel tamén financiero de financiar algo que é importante, cuns precios asequibles para todo o mundo e onde se prioriza evidentemente, as persoas que están empadronadas. E, ademais, apostando porque se faga tamén desde empresas locais con residencia en Ribadavia. E, evidentemente, isto é unha máis. Nos consideramos que as vivendas e o casco histórico, desde logo, debemos intervir, polo menos facer todo o posible, aproveitar. E así o trasladaremos e o trasladamos a todo, de verdade, a todas as institucións. A Xunta de Galicia, a primeira, evidentemente, que é a que ten a competencia nesta cuestión, e nós, igual que creemos noutras áreas, igual que defendemos noutras áreas, creemos tamén que o público e a colaboración público-privada tamén pode dar os seus froitos. E, desde logo, non nos pechamos a porta a esa colaboración que é indispensable en moitas administracións, tamén no Concello de Ribadavia. E isto sería un exemplo, pero hai outros moitos de investimentos que estamos reclamando e que, volvo a decir, desde o minuto 1, desde o día 24 de febreiro, este goberno lle trasladou a todas as administracións necesidades de mellora no noso Concello. E, evidentemente, esta é unha máis. Agardamos que este sea o primeiro paso, evidentemente, para ter máis base xurídica para poder traballar e, o antes posible, darlle unha saída ao casco histórico, ás nosas casas e dinamizar o casco histórico, que eu creo que todos e todas, os propios veciños nos lo están agradecendo. En os primeiros días e as primeiras semanas, este goberno puxo a limpar as rúas do centro histórico, a primeira vez que se fai, e, desde logo, non nos vamos a parar no casco histórico, vamos a facelo en todo o que sexa posible. Esta, desde logo, é a nosa vocación e as nosas gañas de traballar que nos moven, que non é máis que Ribadavia. Moitas gracias. Grazas, Brais. Maite Venega. Bueno, pois neste punto que recibimos tamén hoxe, pois vamos a votar a favor. Se hai que escribir estes verbos, pois estamos totalmente de acordo. Que se arranxe todo tipo de propiedades no noso casco histórico tan bonito que temos, que supoño que quedará impresionante se hai máis edificios arranxados e non ver casas derrubadas, ou tamén é moi importante, como teñen noutros concellos, uns cascos históricos dignos de visitar, porque o noso non pode ser tamén digno, que é moi digno de visitar, pero todavía hai que mellorar moito neste senso, e tamén saber se xa teñen ou coñecen algún uso que se lle poida dar a algúns destes inmobles no futuro inmediato. Grazas. Gracias, Maite. Turno do Partido Popular, César. O noso voto vai a ser favorable. Grazas. Queres un turno de Sí, peche? por favor. Grazas. Ben, nos, como goberno, sempre defendimos, tamén cando estábamos os dous grupos na oposición, que para nós, desde logo, o que necesita o casco histórico tamén é dinamismo, non? Xente vivindo ali e, desde logo, tamén negocios ali habitando. Creemos que iso é o que deberíamos facer como goberno e estamos seguros que tamén o teremos o apoio dos grupos municipais da oposición. En todo caso, pretendendo ese apoio nos traeremos cada cousa que propoñamos, a traeremos a pleno ou a compartiremos antes cos grupos. Nos podemos propoñer ideas, pero entendemos que canto máis legitimidade e respaldo leven, mellor. O fundamental e básico debería ser a vivenda para volver a facer do casco histórico un lugar habitable, confortable e tamén vivo,
porque moitas veces só basta con ver a media de idade, evidentemente é moi alta, e por desgraza, cada día ou cada ano as casas están menos habitadas. Desde logo esa sería a nosa prioridade, pero non só se consigue dinamismo e un barrio vivo con vivendas ali, tamén queremos moitas cousas máis. E esa é a nosa vocación. Por exemplo, no que eu antes calificaba como colaboración e cooperación entre o Concello e outras administracións, a Xunta de Goberno tamén trasladou á Deputación Provincial de Ourense unha serie de peticións, creo que público e notorio, saiu en prensa e mañá hai o pleno que vai abordar esta cuestión, vai haber unha modificación de 20 millóns de euros, donde a Ribadavia lle toca 0 euros. Pero con anterioridade, a pesar de que o Partido Popular nas redes falseou ou, polo menos, pretendeu manipular a información, evidentemente, con anterioridade nos orzamentos, se lle recortou a Ribadavia 7.500 euros. 5.000 a MIT, antes que falábamos da Escola de Teatro. A Escola de Teatro, evidentemente, se puso en funcionamento nesta legislatura, pero antes xa se puxera en funcionamento a idea e as propostas e xa se falara coa directora actual na anterior legislatura, por unha concelleira do PSOE. E isto creo que tamén é xusto dicilo. E é máis. A MIT se lle quitan 5.000 euros por parte da Diputación. E sendo alcalde o actual vicepresidente da Diputación, curiosamente. É dicir, é paradóxico, como mínimo é paradóxico. Ben, a pesar diso, nós evidentemente non viñemos aquí a iso. Creemos que esa colaboración hai unha débeda no orzamento da Diputación con este Concello. Hai unha débeda nesta modificación de 20 millóns de euros, insisto, 20 millóns de euros, e 0 euros a Ribadavia, que lle recortan tamén 2.500 para o mantemento da Galiña Azul. 2.500 da Galiña Azul. O mismo partido que estaba criticando nas redes sociais que había 24 plazas de conciliación, e recorta 2.500 no inicio do exercicio 2020-2021. A nos isto desde logo non nos parece moi coherente. Pero eso sí, nos vamos a seguir reclamando, e por eso reclamamos, evidentemente, analizando eses cambios, esa modificación que mañán parece ser que se vai a aprobar na Diputación Provincial, evidentemente, nos vemos, por poñer un exemplo, que se vai a mellorar algunha oficina de turismo de algún municipio bastante inferior en turismo e en monumentalidade e en recursos turísticos o de Ribadavia, e se lle dá unha partida importante para a reforma da súa oficina de turismo. E, desde logo, evidentemente, a nos isto nos parece ben, porque todos os concellos o merecen, e a Diputación está para axudar a todos os concellos. Nos isto non o podemos criticar, pero nos como goberno teremos tamén dereito a reclamar que si ese concello, estou a falar do Concello da Rúa, ten dereito a reformar con a colaboración e a axuda da Deputación Provincial a súa oficina de turismo, o Goberno de Ribadavia terá dereito tamén a reclamar que a nosa oficina de turismo e o Museo Xudío de Galicia, que evidentemente necesita unha mellora importante, deberíamos tamén ter a oportunidade e a ocasión de que a Deputación colabore con nós para esta cuestión. E o mesmo poderíamos decir da reforma que, é certo, está un pouco mellor, pero da reforma do local de asociacións. Que o anterior goberno xa dixo que o poñía a disposición de 75 asociacións. Evidentemente, 75 asociacións non collen nese local. É obvio. Pero, evidentemente, creemos que merecen as asociacións o mellor local posible. O mellor local posible. E, desde logo, por eso estamos reclamando tamén a colaboración, porque estamos vendo tamén que a Deputación Provincial nesa modificación fai justamente iso, beneficiar a locais sociais como, por exemplo, da Madalena, que tamén necesita unha mellora. Local social da Madalena, que ademais é unha das sedes ou desos espazos que utiliza a MIT. A MIT, que é a Mostra Internacional de Teatro, que, desde logo, é un festival dos máis prestixiosos do Estado, e que creemos que deberíamos, desde logo, dotalas da mellor infraestructura posible. E, ademais,
me preguntabas, Maite, antes por que queríamos facer coas vivendas. Tamén nos gustaría reformar o forno histórico, que hasta non fai moito, aínda tiña tellado, e que, por certo, este goberno primeiro que fixo, evidentemente, é rozar toda a maleza de erva que ali tiña, pero que, desde logo, o noso proxecto e a nosa idea tamén é intervir nel e mellorar esa plaza da Rúa dos Fornos. E isto tamén yo estamos reclamando a Deputación Provincial que colabora con moitos concellos a hora de mellorar o seu patrimonio. E creemos que isto é unha máis. Entonces, nós non entendemos, de verdade, non logramos entender como a Deputación Provincial fai unha modificación de 20 millóns de euros e Ribadavia non ten nin un só euro, nin que compense os 7.500 que con anterioridade se lle quitaron, nin que compense todas estas necesidades e outras moitas que temos e que a Deputación subvenciona e financia, e a veces cofinancia, en outros concellos. Creemos que nós non somos menos. E o volvo a decir, a este goberno lle gustaría que o consenso acadado no punto das beirarrúas de San Cristobo, de BNG a Partido Popular, ademais, Partido Popular máis se cabe, porque compaxina o seu portavoz as dúas institucións, é representante en Ribadavia e é vicepresidente na Diputación. Nos gustaría, evidentemente, que isto saíra tamén estas propostas co consenso necesario, coa fortaleza necesaria para conseguir esta colaboración. E entonces, evidentemente, este goberno seríamos os primeiros, desde logo, en ofrecer esa colaboración, esa axuda, e, ademais, se foi falta, este portavoz, evidentemente, rectificaría o que acabo de decir, de que non colaboran nin axudan a Ribadavia, e, evidentemente, eu estaría encantado de darlle os agradecementos á Deputación Provincial en que nos boten unha mau ao Concello de Ribadavia nestas cuestións, como fan con outros concellos, porque nós non estamos pedindo máis, estamos pedindo o trato igual. Gracias. Grazas, Brais. Entón, pasamos a votar as propostas da inscripción de diversos inmobles e soares do casco histórico no inventario de bens e a solicitude dirixida ao Ministerio de Cultura para a cesión dun inmoble contiguo ao Museo Etnolóxico. Votos a prol. Fica aprobada por unanimidade. Pasamos a debatir, a tratar a moción de urxencia da onde vamos? Horario dos plenos e das comisións que quedou pendente no anterior pleno. Votamos a urxencia primeiro. Votos a prol da urxencia. Ben, ten a palabra Brais. Nada, simplemente quedou encima da mesa a cuestión do horario e a nosa proposta, se mal non recordo, era ás 7 da tarde, non no lugar das 8. E as comisións que era a nosa proposta inicial ás 8. Esta é a nosa proposta. Maite, Benega. Bueno, sí que quedará encima da mesa, é verdad. Aquí sí que me gustaría tamén que por parte de todos os grupos houbera un consenso, unha unanimidade, porque quedáramos de falar ou de mirar. Evidentemente, para min, a mellor hora é a partir das 8. E non sei para o resto. Eu non me podo rexir, nin podo facer que o pleno se rixa por o meu horario, evidentemente. Pero, incluso, vendo como está transcurrindo hoxe o pleno, poderíamos incluso poñer todo para as 8, pero esa é a miña opinión. Porque, claro, os plenos son máis longos, as comisións duran menos, pero eso ten que ser, claro, por votación e por maioría. Non sei o que pensa tamén, porque, claro, hai un grupo bastante máis maioritario que a min, agora mesmo na posición. Grazas. César. Ben, gracias. Pois nós, evidentemente, non podemos votar a favor, entre outras cousas, porque nós presentamos un escrito despois daquel pleno, cando presentamos a nosa composición para as comisións informativas, solicitando que se tivesen en conta dúas cuestións.
que era que unha das nosas concelleiras nas comisións, a súa comisión a poder ser fora a partir das 8 e que o pleno fora sempre a partir das 8 por tamén motivos laborais. Eso presentámoslo por escrito, no escrito de constitución de grupo e para as comisións. Entonces, bueno, evidentemente nos non vamos a votar a favor de que se celebren as 7. Gracias. Grazas, César. Brais? Ben, grazas, alcaldesa. Grazas. Como eu vexo as cousas, desde logo, é o seguinte. É certo, moitas veces, cando somos concelleiros, eu que fui un concelleiro 6 anos na oposición, sei perfectamente que moitas veces cando vimos aquí non é un traballo grato, é un traballo moitas veces duro e pouco agradecido, francamente. E ainda encima que teñas que renunciar a cousas para vir aquí ainda máis, se cabe, non? Pero isto é, desde logo, nos o temos claro, e así o dixemos nós. Cando estamos en política e somos concelleiros, temos que renunciar a moitas cousas. E temos que adaptarnos a moitas cousas. E moitas veces temos que pedir favores para cuidar de maiores, de nenos, ou incluso para conciliar, que se dice. E é difícil, pero é difícil para todos e todas, para todos e todas. Aquí constantemente se nos dice que, polo menos esta é a nosa vocación, de que os plenos deben ser o foro principal e deben ter un horario moito máis relaxado para, son unha vez ao mes, non son todos os xoves, son unha vez ao mes, xa se puxo facilidade nas comisións, porque se entende que son máis dilixentes, e desde logo o pleno, unha vez ao mes, debe ser un foro de debate, de aportación, e non de silencios. Isto é como nos entendemos o pleno e a política, e non de silencios. Porque parece que aquí isto é un trámite incómodo para algún e despois está deseando, de maneira anónima, coller o perfil en Facebook ou nas redes sociais e acribillar con mentiras, porque ali un non se pode defender. E un non pode decir que este goberno se enterou despois da prensa de que, evidentemente, o Comité Clínico iba a decidir que Ribadavia pasaba a nivel medio. Nos nas redes non nos podemos defender, pero sí aquí. E este é un espacio de igualdade. O pleno é un espacio de igualdade, onde un e outro podemos expoñer os nosos argumentos e os nosos criterios. E creemos que debe ter un horario máis amplo. Este non é unha vocación, é a nosa vocación, non cambiamos este horario para molestar a ninguén. De verdad que non, o decimos con toda honestidade, é para darlle máis importancia ao pleno. Hai outros concellos que o poñen á mañán, que eso sí que terías que pedir todo o día no traballo e sería moito máis complicado, é certo. Pero só estamos facendo, eu creo que, un esforzo e tampouco pedimos moito para facelo ás 7, pero eso sí, nos creemos e vamos a seguir defendendo que este é o principal foro de debate e de decisión dos veciños, ou mellor dito, dos seus representantes. Nos, desde logo, non podemos pasar por menos. E me gustaría aproveitar a ocasión para decirle a toda a cidadanía que este goberno se enterou posteriormente tamén se enterou pola prensa. Ao mesmo tempo que lle chegaba a mensaxe do xerente á alcaldesa das medidas do Comité Clínico, insisto, do Comité Clínico e do Goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia. E o portavoz do PP nos dice que se entera pola prensa él. Home, pois que yo reivindique e yo reclamo ao seu partido, que o publicou na prensa. E que é o colmo? Non lo pida a nós, ao Goberno de Ribadavia. Que non temos ningunha conexión directa, como quedou patente en diferentes xuntas de portavoces, nas que tú, Maite, creo que recordas cando eu reclamaba estas cuestións. E, evidentemente, o alcalde daquel entón confesa, evidentemente, que ten confianza co xerente, que se leva moi ben co xerente, que fala con el directamente, e, evidentemente, a min, francamente, veríamos se o mellor se enterou o portavoz do Partido Popular antes que a alcaldesa de Ribadavia, de que cambiaban o confinamento, non de que confinaban, porque unha mentira repetida 1000 veces, a veces algún pensa que se converte en realidade. Non é confinamento.
E sinto decirlles, ademais, que estamos baixando en casos. Sinto decirlo. Pero eu creo que é unha noticia moi positiva para Ribadavia. E nos terán que explicar, porque eu non podo concordar en algunhas cousas que se están dicindo nas redes sociais por parte do Partido Popular. Nin podo concordar, nin as podo calar. Creemos que aquí é o momento de falalo. Porque se dicen auténticas, ben, me vou a forrar calificativos, pero auténticas mentiras. E esta foi unha. E a alcaldesa, en canto lle chegou a mensaxe do xerente, o trasladou aos grupos. E iso é así. E se está antes na prensa, é única e exclusivamente responsabilidade da Xunta de Galicia. Non do Concello de Ribadavia, como di o Partido Popular nas súas redes sociais. É que é o colmo. E, por suposto, que a nos indigna, igual que finxiu indignarse o portavoz do Partido Popular nas redes. A nos sí nos indignaba cando estábamos na oposición e nos sigue indignando ahora. As institucións hai que respetalas. Non pode pasar isto nunca máis. Estamos a falar dunha trascendencia importante para moitos veciños e moitos negocios. E que a nos chamaban os hosteleiros para saber se todas as habitacións que teñan ocupadas se podían usar, porque os seus clientes o estaban pedindo. Entre outras cosas porque había unha confusión importante e interesada. E algún dicindo que cambian los criterios de Ribadavia. Claro que cambian os criterios de Ribadavia, pero pasamos a nivel medio, cunha incidencia moi baixa, con respecto a outros municipios. E baixando o número de casos. Maite, tú decías que che gustaría o día de que baixen a cero. Eu non sei iso si chegará. O que a mí me gustaría é que tuéramos toda a poboación vacina. Ese é o que a mí me gustaría. E iso tamén depende de outras administracións que non están aquí representadas. Non depende de ninguén de nós, por desgraza. Entonces, eu creo que de verdade as redes sociais se deberían utilizar con maior responsabilidade. Con maior responsabilidade. E non se pode desinformar a poboación. E, desde logo, non se nos pode acusar ao Goberno de Ribadavia de ser os causantes da filtración á prensa por parte da Xunta. Evidentemente, mandaronlle a nota á prensa e está ben, porque a través da prensa tamén te informas. E a poboación se informa a través da prensa. Non estou criticando en absoluto a Xunta de Galicia. Pero a nos non se nos pode facer partícipes nin corresponsables de que o Concello e a alcaldesa en concreto se entere casi ao mesmo tempo que a prensa. E isto fixo o Partido Popular nas redes sociais. E eu creo que lle debe unha disculpa a este goberno. Lle debe unha disculpa a este goberno. Outra cousa, evidentemente, é si temos datos, e hai datos, de que o Comité Clínico en anteriores ocasións xa había un preaviso de que se iba a reunir e era probable, se estaba estudando e hai filtracións na rúa de que ao mellor se pechaba Ribadavia cando estábamos con 77 casos. E iso aos grupos municipais, o grupo de goberno non nos lo trasladou no seu día. Non nos lo trasladou no seu día. E o soubemos a posteriori. O soubemos a posteriori, evidentemente. Porque cando lle dices unha cousa a dúas personas, xa sabes perfectamente que despois vai estar na rúa. E iso foi o que pasou. Grazas, Brais. Entón, pasamos a votar. Votos a prol. Votos en contra. Abstencións. Fica aprobada. Non hai máis mocións de urxencia. Pasamos ao punto 12, rogos e preguntas. Ben, grazas. Pois mira, eu, agora que acabas de mencionar o das vacinas, sí que tiña aquí para mencionar que, como dixemos cando tuvemos a reunión da Comisión do COVID, que, sin duda, o máis importante e o que agora nos surxe é ter vacinas para todo. A min gustaríame, sobre todo e ante todo, que todos os traballadores do Concello xa poderan estar vacinados, porque tamén son importantes para o funcionamento do Concello. Xa reclamei no seu día algún colectivo e algún traballador que todavía non se vacinara. E, como digo, eu penso que mentras non teñamos as suficientes doses de vacinas para vacinar a toda a poboación, isto, oxalá, o cero está cada vez máis cerca, pero
Mentres isto non se consiga, pois, por suposto, que o Concello reclame onde teña que reclamar para os seus traballadores e para a súa poboación que cheguen as vacinas a tempo. A información que se dá dos casos, eu realmente non teño coñecemento de como chega, se chega, pero dou por suposto de que canto chega que non la transmiten a nós en tempo real, e tamén para nós é moi necesario, como sempre dixemos, ter esa información moitas veces para desmentir cousas que se din na rúa ou para decir, pois, xa estaban comentando, como se dixo agora, xa se pecha Ribadavia, digo, no, a ver, vamos a cambiar de nivel, pero eso non significa que Ribadavia se peche, significa que hai uns cambios, pero bueno, hai que explicar moitas cousas, e dende o goberno tamén se debe explicar e tamén se deben facer esas explicacións para toda a poboación, como estades facendo, non? Non estou reprochando. Non, digo que tamén se deben facer para que non haxa confusión. Despois, outra cosa que tamén comentei, que tamén non sei se se pode facer ou non se pode facer, que, por exemplo, o GES ou a Policía Local, que agora están aquí presentes, en algún momento teñan que coñecer, de algunha maneira, eses contazos o sea, as persoas que están contaxiadas, por lo menos para impedir e facer un seguimento. Xa sei que por protección de datos e por todas as historias que sempre se din non pode ser, pero para saber que por lo menos unha persoa se deambula ou está pola rúa ou se está confinada, que non poida salir ou que a policía poida ir á súa casa ou quen sexa e dicirlle, vostede está aí, porque en algunhas ocasións, e sabémolo, a xente incumpre. No, esta función xa se está facendo sempre que a... Perdón, deixa que remate, logo Sí. Non, bueno, non me importa tampouco, pero xa se está facendo. Vale, estaba... Sempre que non lo demanden, porque senón... Vale, bueno, pois eso, que se poida facer. Xa o comentei en comisións, que se se pode facer posible que os auxiliares de policía poidan continuar. Se o reclamei, sigo reclamando, se se pode facer posible isto, o BNG o demanda. Despois, tamén, últimamente, aparco no parking de Ribadavia, que animo a toda a poboación a que o faga, porque non se pode dicir que non hai onde aparcar cando temos un parking maravilloso con plazas baleiras para utilizar, cunha hora gratuita, que é suficiente para facer moitos trámites. E claro, seguimos vendo, xa tamén o comentei, que está sin arranxar a barreira. Me parece que é tamén un arranxo bastante custoso, e non sei como están esas cousas. E ao sair por as escaleiras da parte de arriba están un poquinho abandonadas, sobre todo cando chove, hai moita agua por ali. Oxe, pois mira, vale, pois me alegro porque vin que estaban as escaleiras de baixada da Alameda, pero eu referíame a de baixada do parking, vale, porque estaban un poquinho abandonadas. Se xa se fixo, pois mellor. Despois, agora, claro, co tempo que estamos, as servas xa empezan a... Entonces, non desaten... Bueno, a mí non me importa interactuar así, pero bueno, entonces, vale. Que por a miña parte non hai ningún problema, porque son eu a veces as que me dirixo ás persoas, entonces, perdón tamén por a miña parte, non pasa nada. Os parques infantís, que tamén xa se empeza a ver que con o tempo haberá máis usuarios dos nenos e tal, a decentar un pouco isto. Despois, tamén en Ventosela, que eu xa reclamei varias veces, hai 2 postes en moi mal estado ali, pois, mira, ao lado onde eu vivo, falando co electricista, dixo que había que reclamar que eu fago por escrito, non teño ningún problema, porque están en moi mal estado, están a piques de caer, entón hai que os cambiar, por favor, en canto se poida, tamén que se faga. Teño observado que, como paso moito por cando veño ao traballo en Sampaio, ali onde está a primeira entrada hacia o CRA, os coches teñen que facer, non sei se porque está moi baixo,
Entonces, claro, cando pongo intermitente, ti pensas que xa se vai meter, pero teñen que pasar moi despaciño, entonces que se intente mirar se pode arranxar, porque, claro, é unha carretera que interrompe o tráfico e a veces pois vese un para poder frear un pouco apurado. Despois xa un último que teño observado, eu non sei se antes de chegar onde agora está o taller de coches, ao pasar, antes de chegar á estación de autobuses, antes ali había, creo que un paso de peóns, porque por lo menos as marcas están todavía como borradas. Non sei se o recordo. Bueno, pois eu digo que o mellor non sería, non estaría mal reclamar que se volvera a pintar se se pode ou se se borrou, porque ali, por os comercios que hai, bueno, os comercios non, bueno, os estacionamentos que hai, pois hai un continuo trasego de cruces e entonces non sei se o había, porque eu vexo que ali que había unhas marcas. De momento, pois, nada máis, moitas grazas. Grazas, Maite. Digo que non tiña palabra porque quería responderlle eu as preguntas do BNG. A información dos casos transmítese aos grupos da oposición, a PP e BNG, no momento en que a recibo por mail. Non temos a información de quenes son os contactos, evidentemente, porque por a Lei de Protección de Datos, polo que o GES e a Policía Local tampouco poden ter esa información, a non ser que as familias ou os afectados pidan esa asistencia ou ese soporte para colaborar con eles. En canto á prórroga de auxiliar de Policía Local, estáse estudando para que vai adiante, para levar a cabo esa prórroga. Sobre o tema do parking, está chamada a empresa para que veñan a arranxalo. E, bueno, o tema de escaleiras, estos están atendidas. O das servas estamos dándolle unha volta a todo Ribadavia. En tema de esbroces, bueno, en todo o municipio. Estamos agora mesmo en Ribadavia por o tema da ponte de Semana Santa. Ben, o secretario tomará nota de todos os rogos, se lle pasará a cada área ou a cada concellería para que lle respondan ou que tomen nota do que teñen que facer. Grazas. Partido Popular, César. Ben, gracias. Dúas preguntas. En primeiro lugar, si hai programado algún tipo de actividade cultural para os días de Semana Santa, fundamentalmente me refiro a xoves, venres, sábado e domingo da semana que ven. E despois, en segundo lugar, unha cuestión que nos preocupa bastante, que é un tema no que xa no anterior goberno tiveramos coñecemento del e dado que se estivo reunido con Confederación Hidrográfica, era saber se houve algún avance sobre ese expediente de reposición de legalidade que hai dun vial no Parque Empresarial por unha obra executada no ano 2018. Dentro do Concello se fixeran os pertinentes recursos e demais. Eu comentar esta cuestión co presidente de Confederación nunha reunión que mantiven con el en xaneiro deste ano e quedou de mirar o tema. Entonces, non sei por saber se lles comentou algo a vostedes sobre esta cuestión. Gracias. Ben, empezo por o final, sobre o avance do expediente de viabilidade da Confederación Hidrográfica. Fixéronse xestións por parte deste Concello, estáse traballando o tema por parte de Confederación Hidrográfica, en canto teñamos algo, yo faremos chegar. En canto á programación de actividades culturais de Semana Santa, a Concelleira de Cultura lle pode informar, por favor. Pode vir acercarse por o micrófono, por o tema de... Grazas. Bueno, que iba a dicir que sí que estamos traballando en actividades, estamos pendentes de algunhas cousiñas para pechalas, por iso aínda non se puido informar oficialmente delas, pero sí que se está traballando nunha programación para os días festivos, para os propiamente días festivos e para todo iso. En canto estean pechadas de todo, informareivos a todos os grupos.
Tiñen algunha pregunta máis, algún robo? Sí, por suposto. Quería comentar que se me olvidou que creo que vai a ser pronto, 26, a estrea da película Olvido León ou León Olvido, agora mesmo fago que foi rodada aquí, en parte da nosa, incluso en Laias, dos concellos limítrofes, e un dos protagonistas que o ano pasado tuvemos a sorte de coñecer ali, cando fomos invitados a Madalena, pois xa non está, entonces pois unha verdadeira pena que me transmite que aí vamos a facer, pero, bueno, quería mencionalo. Sí, desde logo, no Concello tamén lle fixemos un recordo cando foi o falecemento. Dende logo sí que estivo aquí e todos pudemos coñecelo e sí que nos entristece a todos porque ademais foi unha película que se rodou tamén aquí, que estiveron aquí os seus protagonistas, faz moi ben en recordalo, é certo, e moi triste sumamos o noso recordo. Grazas, Maite. Se non hai ninguna pregunta, Manuel. Ben, entón levantamos a sesión. Moitas grazas a todos polo respecto.